periquitas. Resulta que había unha vez unha señora que era moi religiosa. Bueno, era unha señora normal e corriente, das que se persinan cando salen da casa, das que se persinan antes de comer, das que se persinan antes da misa e despois da misa, das que se persinan cando pasan por diante da casa de chicas que tiña diante da casa. Persinábase sempre. Un día, cando estaba pasando por diante da casa de chicas, resulta que dentro dun contenedor dixéronlle: "Bonsoir, madame". Iso é buenas noches en francés. Entón colleu, abriu o contenedor e había unha xauliña con dúas periquitas. Dixo: "Ai, as periquitas, mira ti. Seguramente que son da casa de chicas e tiraron as desgraciadas. E co de codiñas que son, bonsoir, madame. Ai, vou levar para casa. E logo non son de Dios como o Can de Suárez". Entón colleu a xauliña, levouna para casa, colgouna na casa, estaba máis contenta que as dúas periquitas que falaban. Pero nesto entrou o fillo pequeno pola casa, según entra, miran as periquitas para le diñe: "Hola, corazón, te apetece un revolcón?" Pero como? Pero si además son super educadas que falan francés. Falarán, pero a mí non me falaron, E nesto entrou a outra filla, e según entra a outra filla: "Bonsoir, madame". Ves? Pero son educadísimas. Pero entra o pai que ven de traballar, se entra pola porta: "Hola, corazón, te apetece un revolcón?" Así, bueno, pero isto seguramente que aprendeu ali, claro. Entonces a señora foi xunto ao seu confesor, foi xunto ao señor Ramón, que era o cura, e dixo: "Mire, teño este problema, que atopei aí un par de periquitas, e son moi educadas, pero veñen aí da casa de, non sabe, do Hollywood, esa que encende a paja, esa. E resulta que cando ven unha muller son moi educadas, bonsoir, madame, pero cando ven un home, empezan a dar voltas que si a corazón te apetece un revolcón." "Non te preocupes, teño eu a solución. Eu teño dous loriños que me trouxeron alá de Venezuela, falan polos codos. E además son super religiosos, están todo o día rezando. Chámanse Pedro e Pablo. Metemos os 2 días con eles, bueno, enseguidinha se lle pasa a fogaxe de falar desa maneira." Así foi, levaron as periquitas, meteron nas coloras, según entran xunto ao loro, claro, saltan unhas periquitas: "Hola, corazón, te aparece un revolcón?" E diño un loro a outro: "Pedro, para de rezar que as nosas súplicas foron escoitadas."